Facturas de auga máis altas do esperado en Boiro. O Concello ven de explicar a que se debeu esta acumulación de consumos tras varios meses con lecturas estimadas e aproveitan a ocasión para pedir desculpas aos propios veciños. O Concello de Boiro saiu hoxe ao paso das numerosas queixas veciñais polo cobro de recibos da auga máis altos do habitual no terceiro trimestre deste ano. Segundo o organismo, nos últimos meses producíronse cambios importantes no Departamento Municipal de Augas, tanto no persoal como nas ferramentas de xestión das lecturas e dos cobros. Estes axustes provocaron que no último trimestre de 2024 e no primeiro de 2025 se realizasen lecturas estimadas en lugar de lecturas reais. Situación anómala, pois o que nos din é que ben é certo que a finais do ano 24 e primeiros do 25 se teñen levado a cabo cambios no departamento, cambios que afectaron ao persoal, cambios que afectaron ás plataformas que se utilizan para o tratamento dos datos dos contadores, da lectura dos contadores e cambios tamén en cuanto ás ferramentas que se utilizan para tomar estas medicións. Estos cambios que se teñen producido no último trimestre do 24, primeiro do 25, impediron facer un cobro cunha lectura real e fíxose estimada, vale? Non é a primeira vez que se emprega este sistema, xa que o municipio conta con máis de 11.000 contadores que se len manualmente. En ocasións non é posible realizar a lectura presencial. Porén, nesta ocasión, varias estimacións á baixa durante varios trimestres causaron unha acumulación de consumo non facturado. A novedade en este caso é que se levou a cabo unha estimación de 2 trimestres consecutivos, vale? Porque foi necesario facelo así, porque incluso hubo que facer formación dos propios traballadores para adaptarse ás novas ferramentas, houbo que estimar 2 trimestres consecutivos e esta estimación se fixo un pouco á baixa. Isto de facer unha estimación á baixa ten como consecuencia que hai un consumo que non se cobra e que queda acumulado. A regularización chegou no terceiro trimestre deste ano, cando se retomaron as lecturas reais. Isto, sumado ao aumento habitual do consumo durante o verán, derivou en facturas máis elevadas do normal, que sorprendeu a moitos veciños. Esta regularización que se comenzou a facer no segundo trimestre do 25 e, sobre todo, se fixo no terceiro trimestre do 25, este terceiro trimestre, que é o dos meses de verán, é o trimestre que habitualmente máis consumo teñen as familias porque, facemos un uso da agua máis grande que durante outros trimestres. E se une a este trimestre do verán, se unen eses consumos que non se habían facturado con anterioridade e iso provoca que no terceiro trimestre haia un recibo máis elevado do que viña sendo habitual por parte dos usuarios do abastecemento municipal. O Concello pide disculpas polas molestias xeradas e aseguran que, tras revisar a situación, as medicións realizadas son correctas e corresponden ao consumo real acumulado. Pedir disculpas polos inconvenientes que lle pudese producir á veciñanza este recibo, este consumo que se facturou máis acumulado, era un consumo para a tranquilidade dos veciños, hai que decir que as lecturas estaban ben feitas, vale? Ante os rumores dunha subida dos prezos da auga, o edil asegurou que isto non sucedeu, defendendo que Boiro é un dos concellos con prezos máis económicos. Se está a decir por aí que hai un aumento en cuanto ao cobro do precio do metro cúbico de auga. Non é verdad, en Boiro seguimos a ter o segundo precio máis económico do Barbanza para o cobro da agua. Nada desto é certo, tranquilizar a veciñanza en ese sentido, simplemente eso, que se acumulou un consumo que non se cobrou porque se fixo unha estimación demasiado baixa e ese consumo acumulado, se xuntou con un trimestre de grandes consumos como é o terceiro do ano. Seguindo a mesma liña, Luís Ruiz aproveitou o discurso para contestar ás acusacións da oposición, que nes acusan ao PSOE como un partido deixado. Non hai deixadez pola nosa parte, nin moito menos. Quen nos antecede a nós no goberno é o Partido Popular, o sea, nós recibimos o departamento como eles o deixan. E eu teño dito en algunha ocasión e eu teño manifestado diante dos veciños, hai que recordar como deixaron eles o departamento e como o temos nós agora e todo o que levamos traballado para mellorar este departamento este servicio do abastecemento de agua.
Así mesmo, aproveitou para mostrar as diferenzas clave das infraestructuras anteriores respecto ás actuais, alegando que se realizaron un gran número de inversións para que todo estivese en perfecto estado. Hai que recordar como tiñan, por exemplo, o bombeo de abastecemento do lugar de Brazos, como non lo deixaron a nós, porque cando nos o recollemos era o que había montado Velo, vale? Era o que había montado Velo, e como temos nós agora Brazos, vale? Despois de toda a inversión que temos feita en ese bombeo. Por poñer un exemplo. Outro exemplo é o da propia ETAP, os depósitos de agua de onde nós non abastecemos o resto da población e onde se realiza o clorado da auga, como nos deixaron os depósitos, as tubaxes, o Partido Popular, o sea, cando nos chegamos aquí, como estaban aquelas condicións, que incluso había, e xo teño comentado en unha ocasión, había madeiras taponando as fugas que tiñan as tubaxes. Isto era o que había cando nos encontramos e como temos nós ahora mismo o servicio despois do noso paso polo goberno. Con todo, para evitar que algo así volva a ocorrer, o Concello anuncia que xa está traballando na mellora do servizo e das infraestructuras, cun proxecto de digitalización das lecturas que permitirá realizar o control dos consumos dun modo máis eficiente e seguro.